O director xeral de Asistencia Sanitaria do Servizo Galego de Saúde, Alfredo Silva, explicou que a decisión de centralizar a atención pediátrica en Noia durante os meses de verán para os concellos de Outes, Lousame, Portodosón e Noia veu derivada dunha situación de incapacidade temporal de 2 dos seus 4 pediatras. Ademais, segundo el, a escolla do ambulatorio noiés se debeu a que é o máis equidistante e tamén o de maior recursos para o conxunto da poboación da zona. Centralizan en Noia xa non a atención do Concello de Noia e do Concello de Outes, senón tamén a do Concello de Lousame, que xa non tiña pediatra, e a do Concello de Portodosón. 2 pediatras para toda a comarca de Noia durante todo o verán, sumándolle, por suposto, todas as crianzas que veñan coas súas familias a pasar o verán nesta zona de costa. Que consecuencias vai ter isto? As máis visibles, demoras e atrasos nas citas e, sobre todo, a sobrecarga destas profesionais. Decidiuse centralizar a atención pediátrica no Centro de Saúde de Noia, que é o centro máis equidistante e de maior recursos para a poboación pediátrica da zona. Ademais disto, hai que ter en conta que nos centros que non teñen pediatra de presenza física, repito, polas condicións de forza maior e totalmente alleas a esta consellería, dispoñen durante o verán enteiro do persoal de enfermería pediátrica habitual. O Goberno galego non só non está permitindo que continúe a precariedade e o deterioro da sanidade pública nos concellos da comarca de Muros e Noia, senón que, a pesar da situación actual e generalizada de falta de recursos humanos, consegue manter e asegurar a asistencia sanitaria na zona e no resto do territorio galego. Na súa comparecencia, o director xeral de Asistencia Sanitaria indicou tamén que nos 3 centros que non contarán provisionalmente con pediatra de presenza física, si se disporá de profesionais especializados en enfermería pediátrica, que seguindo criterios de idade, valorarán se os pacientes deben ser remitidos ao pediatra de referencia en Noia ou ben ao médico de familia correspondente, pois, segundo el, estes últimos tamén contan con formación pediátrica. Non esquezamos que os profesionais de medicina familiar e comunitaria estamos formados en pediatría, polo que a asistencia sanitaria segue sendo de calidade. A atención do neno san durante estes 2 meses quedará exclusivamente para aqueles nenos e nenas que o precisen por coincidir coa adecuación do calendario vacinal ou por seren recén nacido, é dicir, para os menores de 3 anos.